O Centro de Saúde de Ribeira ten 2 vacantes de tarde. A veciñanza saiu á rúa a pasar da choiva para reivindicar que se cubran todas as plazas de médicos que hai no ambulatorio. A situación da sanidade pública segue a preocupar a veciñanza de Ribeira. Esta mañá, e a pesar da chuvia, foron varios os usuarios do centro de saúde que se concentraron ante as súas portas para reclamar que se cubran as prazas establecidas para garantir a atención e a calidade do servizo a todos os pacientes. A parte do problema crónico que temos da non cobertura das vacacións, o que supón unha sobrecarga para o persoal que está traballando e un retraso nas consultas, porque, bueno, en xullo e agosto é cando a maior proporción de xente está de vacacións, non? Unido a que temos máis proporción de persoas que teñen aquí a segunda vivenda ou están pasando as vacacións de aluguer, non? Insistimos en que o perfil da xente que ven a pasar as vacacións aquí é xente que pode vir a mellor 15 días, un mes ou incluso 2 meses a pasar todo o verán, entón é xente que moita xente, pacientes crónicos que necesitan ese seguimento que complicado de seguir en un momento en que non se estudian as vacacións. Lamentou que lonxe quedan os tempos nos que no verán se dotaba o centro dun profesional máis de reforzo para atender a poboación flotante. A falta de facultativos segue a deixar a súa pegada cunha nova ausencia no centro de saúde ribeirense. Asignadas 14 prazas, o sea que hai 14 cupos de pacientes, chegamos a estar en menos 5, fomos mellorando paulatinamente e chegamos a quedar en menos 1, o sea que só foi unha das plazas de tarde sin cubrir, pero agora xa temos 2 prazas de tarde que están sin cubrir, que non teñen ninguna médica, ningún médico asignado, o sea que, aparte da situación temporal das vacacións, temos esta situación que temos unha sensación así como de déjà vu, porque, estuvimos en menos 1 e estábamos, pero ahora xa volvemos a estar en menos 2, non? Sabemos que va a ser difícil que esas plazas se cubran e entón non sabemos se isto se va a manter moito tempo. Isto é motivo de preocupación, xa que afirma que preto de 3.000 ribeirenses quedaríanse sin o seu médico de cabeceira. Pacientes crónicos que van a ter un peor seguimento porque cada vez os vai a ver unha persoa diferente, aparte de que as súas citas van a ser de forma crónica máis tardías que o resto dos pacientes que sí que teñen un médico ou unha médica asignada, pero aparte o que decíamos sempre de que ese seguimento é acabar un pouco coa atención primaria, porque ese seguimento do paciente crónico se perde cando cada día o vai a ver un profesional, unha profesional diferente. Non hai esperanza de que mellore a situación a corto prazo logo de perder esta nova praza no verán. Iso é o que máis nos preocupa, a situación de falta de titulares, non de xente que este sen cumprir en vacacións, que tamén nos preocupa, pero nos preocupa máis o feito de que en estes momentos volvamos a faltarnos 2 de 14. En vez de ir para adiante, dimos un paso hacia atrás e nos preocupa sobre todo esas plazas de tarde que sabemos que son especialmente difíciles de cubrir. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza terá na segunda semana de setembro unha asamblea comarcal para definir os movementos a dar no futuro próximo. De todos os concellos afectados para decidir que novo paso dar, non? Facer probablemente algunha movilización conxunta que chame máis atención e a ver se conseguimos que se lle volva a dar un empusón como no seu momento se deu cando de repente se cubriron varias plazas de Ribeira.